no mellor programa de cociña do mundo. Por qué? Porque é o que ten público, como o que temos aquí fantástico de Meis, Vila García, a Illa da Arousa, e tamén vamos mandar un cariño moi grande á xente que nos segue polas redes sociais, xa sabedes, @a voltas co prato. Aí temos todas as receitas, ou case todas, e polo menos temos o biscoito de caquis, que foi un éxito, e subímolo onte. E quen fai estas delicias? Habrá que chamalos, non? Pois convocamos os cociñeros! Que tal, chicos? Escucho que nai. É que liei na parda aquí eu, xa. Liáchela pardísima. Mira, antes de empezar. A xente que non o ve, que non ve o que pasa detrás das cámaras, estaba botando a auga por fora. Tiña aquí un testo ao lume. Eu quixen adiantar e poñer o caldo a funcionar e liei na parda. Quería facer trampa. Non adiantes, non adiantemos acontecementos. É un caldo aleatorio, non é... Vale, que tal estades? Moi ben, moi ben, moi ben. Moi ben, como sempre. Tedes ganas de cociñar? Moitas. Onte pasáchelo pipa, eh? Buah, que risas. Rimos moito, Rimos moito, sí, é Consta. A verdade. matanza do porco, Sí, sí. Pois coa cabaza, recordamos, estarán as receitas tamén nas redes sociais, pero non nos dou tempo ainda a subilas. Pois imos ver que cociñamos hoxe, a ver se o pasades tan ben. Sí, sí. Imos a ver que nos pide Elisa de Meis. Con Elisa veño de Eis e vou decir como preparo a ralla. Limpia, ben limpia. Hai que na rasca, a mí gusta mellor sin piel, e cozoa un trociño de unto, na agua, botei a patata, botei a ralla para que despois a ralla non se me desfaga, botei un pouco de pimentón e botei unha cucharada de agua de cocer a ralla. Doulle uns meneos, 10 minutos en reposo. Gustaríame saber outras formas de facer a ralla. Mando un saúdo a toda a miña familia e aos que me queren ben, aos que non me queren ben, a todo Meis. Unha raya que desmaia. Chamamos o programa de hoxe. A vos gustamos a raya? Moito. Sí, A ti, A Bego? mí sí. moito, pero ainda falábamos ahora fai un rato Sí. co público que a ralla caldeirada está É espectacular. a maneira máis rica. A mí é unha pa das min cousas que tamén. máis gusta. Pero xa Caldeirada, fixemos. E frita tamén está boa, xa Xa fixemos. fixemos. Para comer gustamos solo cociñala. No, comela, comela, comela. Sí, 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 sí. Claro. Sobre todo xa fan outros. Eu sei, xa fai outros. Entón, hoxe vos que facedes? Porque en caldeirada xa sabemos que non vai ser, polo que decides. Pois mira, é bona facer unha salsiña de pimenta verde. Ah, Vale, porque non é unha salsa que estivo moi de moda na miña época, nos 80. Sí. E agora non se leva tanto. Nos 80 ou nos 70? Pero casa, Nos 70 ou nos 80? Estivo de moda nos 80. Vale. Diña, a tu meña época é agora que estou vivo. E vai, normalmente comíase sempre con carne, pero vai moi ben co peixe tamén, porque é unha pimenta moi suaviña, entón vai moi ben. E vou acompañar cunha pouquiña pasta cocida. Cocida e salteada con manteiga, porque hai moito tempo que non uso manteiga. Entón, Vale. botámonos de menos. Non está cañotas para vacilarte co tema da manteiga. Ainda onte, os antes. Pero vacílame ti. Eu vacilo. A mí gustame, a mí A gustame. mí tamén, e a él tamén, se ele é un chedoiro. Si, pero despois que come, queixarse. despois... ¡Hala! Aí vai. Así me gusta, que estedes atentos, Imos texto, moitísimas gracias, así nos gusta. Bueno a pagar. Un público atento. É que xa estás aí fervendo. É un caldo efímero, xa está. Caldo efímero. Todo, porque teño xa todo isto enchoupado antes de empezar. Unha cociña limpa. Bueno, ahora cando fales con Begoña limpo eu. Vale, pois Bego, Veña, que que vou faz? eu. Non miramos. Vou facer unha cousa que nunca se viu, porque non a vi nin eu. Estás nos querendo decir que nunca fixeches esta receita? Nunca fixen esta receita. Nunca a fixen. É a primeira ben. vez que vou facer. Pero a vida é por valientes, Rocío. Esa é verdade. Entonces, vamos a facer. Non sei se a nosa... Claro, tiñalle que preguntar a nosa convidada se lle gustaba o picante ou non. Despois pregúntase. Pois vamos ao... No, isto É o é, futuro. aquí é o que anda non arrisca non gaña. Vamos a cociñar esta ralla nunhas follas de repolo. Esas follas de repollo. Nesas O sea, follas de vamos repolo. meter dentro. E vamos tardar 6 minutos exactamente. Sí? Ou 7. 6, 7. Mira como che quede cru. Se me queda cruda, pois a vida é así. É o resto do programa A que vas seguinte facer. vez, o resto do programa vou facer unhos garbanzos que vas flipar. A ver, xa estamos inventando, xa estamos inventando. Que Así levan? que- Que levan? Pois mira, o que, os garbanzos? Eh. No, os garbanzos non, vouche dicir a salsa. Os garbanzos é para despois. Vale, pois nada, o que ti queiras. Sí. Xenxibre, un pouco de... unha guindilla así un poquinho picante, vale? E por vai levar chalota, depois vai levar un poquinho de pasta de tomate, un pouco de mel e un poquinho de salsa de soya. Pois vale. Vamos facer unha pastiña e vamos a envolver. E por vamos a cociñar dentro desas follas. Pois eu isto xa quero velo, así que xa por mí xa empezamos. Que che parece? Pois veña, dámoslle caña. Pois veña, empezamos xa con Begoña. Imos a ver. Te pica la mantarraya.
Cuidado en la playa, te pica la mantarraya. A mí nunca me picou unha. Te A mí picou no, me cago na leche. Uf, que medo. Eu teño medo, que me pique un A mí bicho. aparece un bicho destes. No, eu teño moito medo que me piquen os bichos. Todo, eu eso teño medo todo. Sí. Sí, son medorenta, peso. Nunca che picou. A mí nunca me picou unha faneca nin nada. Abellas sí que me picaron porque meu abuelo castrabamos as colmeas. Sí? Sí, eu axudáballe. Entón picábamos as abellas, eso non lle teño medo. A mí nes Pero... un bicho do mar nunca me picou. Bueno, a mellor porque és de interior. Claro. Pero tamén vivín ali na playa. Bueno, vamos allá. Imos ao... Vamos facer o triturado da salsa. Vou poñer un poquinho de aceite a quentar, vale? Entón vamos botar nun vaso, vamos botar a cebola, as chalotas, así. 4 chalotas, 5 chalotas, cantas No, van? hai 3 chalotas. O que pasa que sabes que a chalota ven de 2. Sí, ben parexiñas. Aí, Non sei se estades vendo aí na casa os ingredientes, unha cebola morada, un chile seco, bueno, aquí neste caso non é seco, pero serve algún pimentiño que teña algo de ostras, picante. olvideime do allo. Que che falta? Allo. Bota pa cá. Xulio sempre ten Xulio é o aí... dueño dos allos. Ten unha che Bota dos pa cá, allos. ten unha É o meu che- departamento. É o departamento dos allos, sí. Non é o clavel. vampiro, Mira. Xulio. Bueno, depois xa o pelo vou meténdolle, vale? Voulle botar así un pouquiño, non lle vou botar moito, porque non sei se a Iso nosa pica, convidada... non? Porque isto pica. E se vamos A botar ver, un listo, pouquiño... cando probe. Ou se botas as maus aos ollos... Ai, pois ese día se funciona. Póñese che como dun lemur. Xa vas pro día de Samaín, xa lava do disfraz do corpo. Mira, agora un pouquiño de pasta de tomate. Vale? Moi ben. Aí Xa, vamos concentrado de seguir tomate. un pouquiño de mel. Podemos decir que estás improvisando un pouco? Podémoslo decir, pero as cantidades están postas aí por debaixo. Eu tiña as medidas todas, Moi ben. A xente da casa, que opina? Que lle parecen estas receitas que estamos facendo hoxe? Xa sabedes. Hai que probar cousas novas. 664 48 34 19, que temos ademais cartiños para repartir. 50 euros dunha vez, E 50 da outra. na televisión, Da raya. e das follas de repolo xigantes, que é mi madriña. Eu teño unha cousa de recibo, Ajá, pois Acárdate, dámolo. Pois dámolo. A quen? A quen tens que saudar? Pois mira, teño que saludar a Sita, a Eduardo e a Camilo, que me invitaron a comer outro día, que fomos a comer Dillo aí. eu, Miguel e Artai. Moitas gracias por invitarnos, E onde Fomos é? o jueves. Tiña que levar o postre, non levei o postre, De Pazos, que hai unha xente maravillosa. Pois debes Pazos, en Pazos, ao lado de Brín. Pois debes unha sobremesa. Debo unha sobremesa, sí. Xa sabedes. Sí, son un desastre, Lle pasades polo regueiro. É unha Xenxibre. torta de queixo, fai unha torta de queixo das túas, que está deliciosa. Sí, que ricas. Bueno, cebola morada. Xenxibre, vale, que me xenxibre. E por vamos a engadir un pouquiño de soya. Aí. Moito estamos cociñando últimamente con soia e xenxibre. Sí, estamos moi... É po catarro. Outro día cos fideos, que nos dastes aí unha masterclass de fideos que inflaban aí nun vira, a ver o que aprendemos, porque esta Mira. muller é unha caixa de sorpresas. Ves, queda a pasta así, unha pastiña, que vamos pintar depois a raya. Así que... Entón, vale, pois deixamos aí Eu xa estou, triturando. vou limpar a rayiña. Vale, xa pois vou está. con Xulio, imos con Xulio Mato, a ver que está facendo. Que tal? Moi ben. Aquí vixiando a tua pata. Empecé fatal, me cago na leche, xa se me foi 2 veces. Pero ese é que é a emoción. Pero bueno, sí, é emoción porque... Acabará ben, seguro. Eu non teño ninguna cousa de recibo, entón vouche contar o que estou facendo. Moi ben. Nesta pota que se desbordou 2 ou 3 veces, gracias a este público que me avisou, por senón sigo botando por fora. Certo, Vale, mira, teño unha cabeza, en este caso teño unha cabeza de congre, vale? Porque a tiñamos conxelada do outro día, que fixemos congre, pois estaba aquí conxelada. Uns trozos de allo porro e unha ramiña de perexil. Vale? Este vai ser o caldo co que vamos a rematar a nosa salsa. Mira, aquí teño 2 chalotiñas, é unha receta máis económica da Beo, porque ela utiliza 3, eu 2. Vale, este é a base da salsa. Temos aí os ingredientes, xente que está na casa. Vamos a deixar que vaya pochando ben pochadiña. E aquí teño auga fervendo con sal para a pasta, que vamos botar xa tamén para que vaya cocendo. Entón xa temos as 3 bases da receita en marcha, En vale? marcha. Estos son 9 minutiños, así que se alguén me avisa, sacámolo a tempo. ¿vale? Dirección, crono, 9 minutos. Mira, por outro lado, xa temos 9 aquí minutos, sí. a raya que vamos deixar por último momento, pero xa temos cortadiña tamén, vamos a salgar un pouco. E a raya como vai? A raya vai grellada, pero ao final de todo. Primeiro vamos facer a salsa e despois... Ah, Xulio! Jesús de mi Pero vida! baixa de potencia isto. Pero é que está moi loca esta cociña hoxe. Hai que botar menos leña que tira moitos Como me da gusta, cociña. que se me bote por fora,
Avisa, pero fan... Imos ter que pedir un pinche, que aquí non damos abasto. Aí está. No, non bota. Señora... Entón, isto que facemos? Deixamos reservado para despois. Deixa salgadiña, vale? Vale, pois imos meter a convidada e así xa ve todo o proceso desde o principio, pareceche? Perfecto. Pois imos pedir aos veciños de Elisa que lle den un fortísimo aplauso a Elisa de Meis. Ven por aquí, Elisa, ven por nós. Achégate aquí estas tixolas, a ver como recende isto. Está cheirando moi ben, sí, señor. Sí, gusta, Chile. Elisa, ti decías que facías con allada, non con rustrido a raia. Con rustrido. E falo sempre igual? Fala sempre igual? Hago cocida, simplemente, pois con allada solamente. Cocida despois botala na fuente e botarlle o rustido por encima. Ou se non da maneira, desa maneira tamén. Pois ningún dos dous fai a túa receita. No, pero é que eu xa dixen que quería saber facer de outra maneira. Bueno, Elisa, primeiro de todo, que non máis bonito tes, que chamaste igual que a miña filla. Mira, vouche facer unha raya a pementa verde. Mira, teño aquí a pementa verde, espera, vou ensinar con unha culler, que xa non teño culleres por aquí. Pero que che pasa hoxe? Faltalle... Que andivo a nosa compañera Lola Faltalle culleres que este home sempre ten aí un arsenal. Estas boliñas de pementa que suelen vir hidratadas, estas como non estaban hidratadas, o que fixen foi botarlle un poquinho de zume de limón e auga e deixeinas, entón xa van collendo esa cor verde. Achegámolas aí, para que as vexan na casa. Ven aí? Que a podemos atopar onde están as especias, nos supermercados aparecen así xa, eh? Sí. Molladiñas. Aí está. Non sei se ve ou non se ve. Cuidado que se che vai pasar o rustrido, eh? Bueno, é que tiña que esperar. A min decían, espera, pero a cebola non espera. Mira, entón agora isto xa temos así pochadiño. Botamos un poquinho de sal para que nos axude a que sube, xa empeza a dourar, entón agora vamos botarlle. Vamos a botar aquí un poquinho de coñá. Empezamos ben xa. Vale, e vamos a deixar... Vai entornarnos xa así de tarde. Ahora sí que subimos o lume, porque xa non corremos risco de que se nos queime. E deixamos que reduza un poquinho. Despois vamos a botar un poquinho de nata, esta pementa e un poquinho deste caldo que temos aquí en marcha. E deixamos que se nos vaya facendo la soliña. Vale, despois vamos a acompañar con esta pasta que estou cocendo aquí, vamos a saltear con un poquinho de manteiga. Moi ben. Elisa, contaronme que eras cociñeira, que foras cociñeira, é verdade ou non? Eu justo na cociña. Cociña, onde tuvemos un bar hai outros anos, pero... Entón algo andarías detrás do... Tuve unha boa maestra que está lá arriba. Que é tua nai, tua aboa? Non, a aboa do meu home. E todo o que sabes, aprendeu chuela. A verdad que sí. Bueno, entón cantos anos hai desto xa? Moitos. Moito. Bueno, entón aquí hai moita escola. Xa choveu. O que tivo retivo. Non, ven con Bego. Vamos ver que fai Bego, que che vai facer unha cousa moi curiosa. Bueno, vou facer unha receta que nunca fixen. Así que, esta é unha experiencia religiosa. Mira, todo vou aprender. Hai que facer algo. Innovarse, claro. Podes dicir que esta receita igual non fixo ninguén no mundo? Con estes ingredientes, exactamente. Que casi seguro que non. Bueno, sempre é unha primeira vez. Claro. Vouche facer unha raya, ti gustache un pouco picante. Bueno, como que gustar un toquiño. Un asustar. Bueno, pues vai ter un toquiño porque eu botelle solo un pouquiño por si acaso. Entonces isto leva concentrado de tomate, depois leva un pouco de mel, leva salsa de soya, leva allos, conseguimos allos, depois leva chalota, leva cebola morada, e nada máis, non me olvido. Aceite botaches? No, aceite vai aí, porque agora o que vamos a facer é cociñala un pouquiño. Vamos a cociñar un pouquiño antes de poñerlle a raya. A raya limpeina, sí, eu e teño aí uns filetes. Cociñas esta salsiña aí? Sí, vou botar un pouquiño no aceite. Entón isto vai ser como un adobo tamén para... Vai, que vai, está top. Que non te rimes, non te rimes. Temos o día, hoxe. Non te rimes, que se che bota a ti. Están as cociñas que... Se fora a cañota xa dicía, arrímate, a ti non, home. Hai confianza, xa. Normalmente é así. Así. Vamos a sazonar un pouco, así que se cociñe un chisquiño. Aí. E despois vamos a pintar a raya e vamos a meter entre dúas follas de repulo e vamos a cociñar aquí. Como se fora así un fornetti. Moi ben. Moi ben, Elisa, pois que che parecen estas receitas? Parecen estupendas. Se dixen, sempre hai que innovar, non facelas sempre da mesma maneira. Non che mete medo ningunha? Non, por qué? Aquí, Begoña dixo algo de infornetti que eu non sei o que é. Un forno.
É que me equivoquei, porque eu chamolle, a veces chamolle Fornetti. Eu dicindo, estáme falando en cociña italiana. No, a veces coño chamolle así, cambio o nombre, como levo tantos tempos nos electrodomésticos, metida, pois chamolle de outra maneira. Entón, en vez de forno, chamolle Fornetti. Entendémonos. Bueno, pois nos quedamos aquí á espera de ver o Fornetti de Begoña. Hemos de pedir a Elisa que sente un chisquiño mentre eles aquí acaban de tixolar, vale? Un aplauso para Elisa. Hoxe cociñamos raia e parece que nestes meses fríos é a mellor época, así que empezamos ben. Este peixe é familia dos antiquísimos tiburóns planos e se cadra quedoulle algo dese cabreo característico, porque no mar algunha especie de raia pode dar descargas eléctricas e se senten ameazadas. Pero esta que nós cociñamos é máis pacífica, ainda menos mal. No mercado o perigo é bastante menor e veredes que delicia, que sabor, e todo sen espiña. Probade os clásicos, en caldeirada, con allada ou fritida é un escándalo, pero tamén vos podedes animar coas nosas propostas, que seguro que repetides. Lembrade que estaremos sempre en @voltascoprato e podernos contar cal vos presta máis. Imos con Bego. La raya es un pez muy lindo que habita en todas las playas. Tengan cuidado. A ver, Bego, que eu estou desexando ver o Fornetti. Living Fornetti, aí vai, a cantar, 200 grados. A ver, mira, que estás facendo? lavamos a folla, vale? Muller. Vamos a lavar ben lavadiña, e con esa, xa vamos deixar esa auguiña aí que lle queda, porque ten, así dalle un poquinho de humedad. Vamos a pintar agora un poquinho de aceite. Vale. Aí. Así. Moito cociñas ti dentro do repolo, Cociña ancestral. É a parte, é máis natural co papel de cociña, co papel este que compramos de forno. Para que vamos a usar se temos cousas naturales ou que lle botar mau? Vale. Aquí non lle vamos a poñer nada. Vale. Aquí non lle vamos poñer nada, ahora nin sal, nin nada por Nada. estilo. Non, porque xa ten aquí, como ten soia. Ai, sí, porque a soia ten un toque Aí, salado, vamos a pintala así un pouquiño. Por aí. Vamos a dar a E agora volta. empaquetamos. Aí, damos a volta. Mira. Pintamos o outro lado. Mira, pois imos aproveitar que se está vendo para facer a pregunta do concurso, pareceche? Venga, parece ben. De que son as follas que emprega a Begoña para facer o seu paquetiño? De repolo. Outra vez, de que son as follas que emprega a Begoña para facer o seu paquetiño? De repolo. De repolo. Para o Fornetti. O Fornetti, aí vai. Mira. Pero este ten como doble Fornetti, porque ten Pero as follas en ahora ten as papel. follas, así, para que non se nos queime. Aí. E agora vamos a poñer papel de Bricomanía. aluminio. Aí. Se non temos forno, non hai problema. Bueno, a mí. Mira, ahora cerramos. Ahora se nos colle a ver se nos vale a sartén. Aí. Digo, a ti cerrámosla así. A ti xola non sei se será, Aí va. Veña. Veña, pa dentro. Non colle, pero vai a coller. Vou facer que colla. Vai facer que colla. É que aí vai. trae semejante folla, con esa Aí vai. folla faz un caldo. Agora aquí 6-7 minutiños o vamos deixar, vale? E chequeamos. Claro, hai que chequear. A ver, esto... É o que teñen os A experimentos. ver se vai comer sushi de raya. Bótalle ben de soia e pa diante. Imos con Xulio, deixamos aquí un misterio. A ver, Xuli, Pues mira, isto xa recende a isto peixe xa- cociñado. Isto xa recende ben, verdad? Nada de xuxi, mira, teño a salsiña xa, canata, mira as bolas de pimienta, que ahora xa teño unha culler, gracias a Bego, ves? Ahora se pode xinar ben, as boliñas de pimenta, que non son, que son moito máis suaves que a pimenta negra, a pimenta branca, e así hidratadiñas, non nos fan falta moitísimas, son moi aromáticas, vale? Iso che ia preguntar, porque non o podes facer con outra pimenta? Se non tes pimenta verde Sí, na podemos facer casa... con outra, pero botarlle un chas, solo un chas, vale? E de todas formas, botelle un poquinho tamén de pimenta a raya. Entón, agora que vamos a facer, como xa marcamos un par de minutiños por cada lado, o que vamos a facer é trasladala para aquí. Ah, xa se mete na salsa. Bueno, recapitulamos, para a xente que igual se incorporou agora ao programa. Que fixeches na salsa? Que lle botamos? Mira, a salsa ten unhas dúas chalotiñas pochadiñas, vale? Ten as A dúas pasta, creo que son o Pasar un reloxo minuto pola da pasta. pasta. Pues mira, mientras escurro, digo, che. Ten unhas dúas chalotiñas, ten un poquinho de aceite de oliva, ten o caldo de peixe que fixemos co congro, e ten, espera, deixame apagar, que non a quero liar máis. Sí, que moteu tamén por fora. E media copiña de nata, nada máis. E agora que facemos é con isto, que se vaya, se nos vai facendo así por un lado, despois daremos a volta con cuidado para que non se nos quita a carne do oso, e deixaremosla outra vez. A raya Entón, tampouco convén que se faga moito, ou sí? No, a raya ten que estar cociñadiña, pero ten que estar jugosa, porque non pode se non secar.
Entón, mira, aí nesa outra tisola vamos a poñer unha noz de manteiga, buena. Manteiga, vende manteiga, que lle gusta a Oxe, Xulio. xa que non está cañotas, aproveito. E aí vamos saltear esta pasta que temos aquí cocidiña, para que teña ese toquiño así. A todo lle vamos botar ben de perexil para que nos recorde que estamos comendo Verde, unha salsa verde. unha salsa verde. Pois non pinta nada mal, No, mira, Non sei mira como como será a xente da mira como casa. vai espesando xa a salsiña. Como recende? Recende vos aí, os de Meis, Vila García. verdad? Vamos a baixar un pouquiño para que non se nos agarre. Eu creo que lles vai E prestar. vamos a botar un pouquiño. Vamos a botar un pouquiño máis de O caldiño público de larea peixe. moitísimo, eu daqui non lle entendo. Vou ter que ir hasta ali, non sei se temos tempo. Sí, mira, e agora que vou facer eso, pois picar, e agora que están producindo derreta aquí a manteiga, botarlle xa a pasta. Vale. E temos o plato listo, Que Pois parecía, aquí, parecía que iba a ser perfecto. unha catástrofe, eu xa vou Pois vendo o prato. non, empezou mal, pero parece que termina ben. Imos a Bego que hai chamada. Hola. Hola, Loli. Loli de Vigo, que tal? Hola, Loli. Hola, ¿qué tal? Que tal? Que che parecen estas receitas? Estupenda, riquísimas as dúas. Gusta che a raya? Sí, un pouquiño, sí, un pouquiño. Moito non, pero sí con a Prova llave. así, que nadie aprobou. Tampouco non parece que é o que máis che guste, non? Eso. Encantada de falar con vos, que sempre... Begoña, encantada, que xa levaba tempo de querer falar contigo e nunca me collías. Pois encantada, Loli. Tens que vir un día. Aquí a tes, Pois, todo para ti. Sí. Tens que vir, que che cocinamos un día. O mellor, probas a raya dela e gustache, porque xa ves que experimento está facendo hoxe. Home, co rico que cociña, claro que sí. Por moitas gracias. A verdade é que sí. Pois a Ah, ver se che dá 50 euriños o prato de Begoña. A ver. A ver, Loli, de que verdura son as follas que usa Begoña na súa receita? De que son as follas? De repolo. Moi Moi ben, ben. Loli! 50 euriños que van para aí. Fantástico. Moitas gracias. Que boa pinta ten ese repolo. Perdón? Que boa pinta ten ese repolo. Hombre. Bo repolo, é da É un bo para bo repolo. caldo. Este que... De corazón. Xa te digo, sí. Pois, nada, animamos a que probes a receita a ver se te reconcilias coa raya. Claro que sí. Compra un claro repolo. que sí. Xa sabes que subiremos aí ao noso Instagram, vale? Vale, moi ben. Un Outra biquiño fina. grande. Gracias por Un abrazo, vernos. un biquiño para todas, gracias. Outro para ti. Chao. Veña, que teño que ir rápido. Veña, que Vamos esta muller allá. está nerviosa. Chao. Vamos Loli. allá. Sal. Garbanzo, de bote. Ou, se queremos, podémoslo cocer. Que nos sobran do cocido, válenos tamén. Pero que vas facer con iso? Un poquillo de sal, vámonos fritir. Que dis? Este é un aperitivo riquísimo, riquísimo. E para acompañar a raya vai nos quedar espectacular. Un pouco de cúrcuma e pois, as especies que nos gustan. Rotomillo, orégano, romeo, o Eu que hoxe che dé a estou moi gana. descolocada contigo, O que che dé a Begoña. gana. Podes botar o que queiras. E vamos a botar tamén un pouquiño de cebola. Así. Iso que vas pasar os garbanzos E por aí. agora vamos a botar esta fariña de garbanzo. Fariña de garbanzo. E agora vamos a botar os garbanzos así aquí. Vamos a remexer un pouco. Mira como ferve o Isto, forno, na casa, Isto ferve... facedes garbanzo frito. Garbanzo frito. Hoxe está tardando. Sí, está tardando, porque ahora que veñen as festas. Isto bota fume, Non lle pasa nada. Vamos a intentar que salga ben. Se Eu salga xa mal... estou asustada, teño susto no Non me corpo. extraña, eu tamén, É que non sei se está ardendo ou se está cociñando. Bueno, vamos alá. E agora botamos os garbanzos, mira, no aceite quente. Vámonos botando, vale? Ben de aceite, apartamos para non Ben de salpicar. aceite, aí. E quedan moi crujientes e moi melosiños por... E vai, xa está. Aquí, Por dentro. máis que esa traxedia. É que o mellor é unha freidora, pero como non temos, pois hai un cazo. Non resolvemos. Non Nós temos resolvemos. forno. Pois, como era? Cunha O forneti. Forneti. Non hai problema, bueno, hombre. Mira, xa empezan a salir, mira como quedan, Pois, ves? isto sirveche tamén como Mira, snack, mira. non para ver unha peli. Isto que sirveche como snack, e ainda encima legumes, que son boísimas, para darlle aos rapaces. Pois mira, vou chamar a Elisa porque eu quero que vexe isto. Moi bien. Elisa, ven por aquí. Forte aplauso para Elisa. Ven por aquí. Vemos de primeiro que fai este home que xa está para emplatar. Que ten moi boa pinta, sí. Estás yo aprobado? Sí, sí, Como sí, ves? que yo, con moi boa Que tal xa pinta. recende? A verdad que sí. Oxe, Se sabe como recende, a cousa vai ben, non? oxe emplatando, que teño unha canteira aquí hoxe. Madre mía de mi vida.
Moi boa pinta, sí, señor. A ver, recordamos unha Bueno. salsa de pimenta verde. Temos a salsiña de pimenta verde, a raya que fixemos a plancha con un poquinho de manteiga tamén, que xa temos agora todo apagado. A pasta cocémola e salteamos tamén con outro poquinho de manteiga. E vamos alá, as chalotiñas. Pois moi ben. Vou pa aquí, vale? Sí, mira, imos ver aí como en plata, vai poñer un prato bonito para que probes. Vou che poñer un pa ti. Cal che gusta máis pa ti? Me da igual. Este que é máis original, mira que bonito. Xa, É que é un artista, además de cociñeiro é un artista. Despois de todo o que pasou, vamos a poñer aí. Moi ben. Vamos a poñer unha pouquiña Estaba lle digo que salsa. podías facer un pouco máis de pasta. Sí, a verdade que sí, pero collín un cazo pequeno, porque estamos un pouco limitados co tamaño dos lumes. Xa non nos dá para convidar aos veciños hoxe, Bueno, e agora metemos e colocamos por riba. Por riba aquí, de guarnición, un par de... A pasta tampouco hai que abusar, que comémola, cómese moito. Os hidratos, non? Os hidratos. Eso, metemos aí un toquiño, tes unha raíña en salsa verde, en salsa de pimenta. Pois moi Bueno, a ben. ver se che gusta, Merece un pues, espero que aplauso, che non? guste, Xa que sí. Pois imos pedir un aplauso. Imos con Begoña, ven comigo. Pasa por aquí. Mira que mentas estabas ali sentada, fixo os garabanzos fritos. Sí, xa estou mirando. Fixeches algunha vez garabanzos fritos? Mira que boa pinta teñen. Non, non os fixe nunca. É super sinxelos. Bueno, vamos deixar estes aquí. Probamos isto. E se danos tempo a... Podo probar un? Dalle, caña. Probamos, Podes probar. Melissa. Bueno, Vamos dar un anticipo. un levantamos aperitivo. isto. Vamos allá. Igual lle falta un pouco sal, non? Bueno, depende. Bueno, tamén eu pásome de volta esta vez. Descemonia. Vamos alá. Onde o abro? Aquí ou aquí xa? Veña, abrimos, claro. Vamos que a tes- abrir. A ver o que sai Bueno, aquí. a pinta é que se cociñou. Tensión máxima, cociña en Bueno, directo. está cociñándose, sí. Está, non? Isto... Cociñándose ou Está cociñándose, está cocinada perfecta, ademais. Isto por Mira. Moi bien, moi bien, moi bien. Menos mal. Se puxeron música de triunfo, así que entendemos que foi un éxito. Ule ben, Sí, mira, cheira ben, cheira, a verdad que sí, bueno, menos mal. Cheira ben. Acórdate dos... Como saberá? Como saberá? En breves minutos resolvémolo. Agora acompañámosla así, uns pouquiños garbanzos, aí. Mira, vamos a coller un cachiño así da raya. Nunca tal cousa vin, Begoña? Por mira, un forno rápido. He hecho unha cousa... Fornetti, garabanzos fritos... Aí vai, mira, ahora poñemos así un trociño da raya. Show cooking, con Begoña Vázquez. E agora, mira, teño aquí un pouquiño de sésamo, un pouquiño de cebola e un pouquiño de ceboliño. Así, ali. Fantástico. Está Pois, lista. Eu creo que o merece tamén un forte aplauso para Begoña Vázquez. Gracias. Ven comigo, Elisa, imos á mesa de probado. Ven comigo por aquí, imos por aquí. Ponte aí na cabeceira da mesa. Aí, que xa se traen agora os pratos. E, mentras tanto, facemos a pregunta de concurso. De que a salsa que fai hoxe Xulio? De pimenta verde. De que a salsa que fai hoxe Xulio? De pimenta verde. Pois chamade 664 48 34 19. Podedes levar 50 euriños. E, mentras Xa vou, tanto, xa vou. Elisa, se queres, podes ir probando o de Bueno, a ver se Xulio, che mentras gusta. non chega Bego. Recordamos, raya Sí, en non salsa me de lo pinta. pimenta verde, con pasta, aquí ben Bego, cos seus garabanzos fritos e fornetti, fornetti de raya. E recibimos chamada. Noela, de Valga. Bueno. Boas tardes. Elisa Noela. Que tal? Hoxe Xulio está Sí, asombrado porque Noela é outra filla miña. ten unha Elisa e unha Noela que entra por teléfono. Hai un sinal aquí, hai algo. Sí. Vas levar 50 euros xa, sí. Mira, Noela, ainda somos medio veciñas, así que se levo los cartos ainda me podes convidar a algo. Cando queiras. Sí, sí. A ver, de Sin que... problema. Ah, punto isto é. De que é a salsa que fai Xulio Mato hoxe? De pimenta verde. Moi Pois ben. ben, 50 euros. Pois nada, o domingo na Pulpería Real. Perfecto. Sin problema. Moi ben. Cando queiras tamén estás convidado ao programa. É un biquiño grande, Noela. Moitas Gracias por grazas. vernos. Chao. Eu non perdo Estou tallada, flipando, Estou flipando con Elisa e Noela. Moi ben, pois... Que tal está? Pica? Ou non? Elisa. No. É por saber como É quedou. un- Quedou ben. É un piquiño Elisa así, pero está non. noutro mundo. No. Veña, Elisa, quen gaña hoxe ou a voltas co prato? Xulio ou Os Begoña? dous tan riquísimos. Van a ver nun compromiso, pero bueno. Non sei que facer.
Ten que gañar un. Ten que gañar un, non? A poder ser Só eu. pode gañar un. Pois si, vou a irme coa de... Xuno Matoche! Xentiña, cociña en raya, que esta raya a braya. Quedan con Hora Galega. Vémonos mañá á mesma hora. Queremos vos. Chao!